Benvidos, estamos moi preto do lugar de Morgade, no límite norte da comarca de Ordes, un sitio bastante alto, máis de 450 metros sobre o nivel do mar. Por aquí acábase esta pista asfaltada e alá adiante hai un camiño que leva ata a torre. Por aquí á dereita imos cara abaixo. Aquí tamén imos cara abaixo, pero mellor dirixidos. Continuamos rectos, pois. Este camiño limpárono fai moi pouco. Por iso agora podemos ir sen ningún atranco cara á torre. Eu intenteino hai un ano e era prácticamente imposible. Aquí abaixo está o fondo do val. E xa está. Nin 200 metros e achamos os restos da antiga fortaleza dos Moscoso, aquí en Morgade. Isto sería a parte leste. Vou ir ata o norte. Esta é a zona onde se aprecian un pouco o que podían ser as antigas murallas. Observade aí. Aquí é a zona onde se poden apreciar restos da posible muralla. Volvín sobre os meus pasos porque aquí hai unha zona por onde é relativamente fácil subir. Uns 5 ou 6 metros de subida e xa estou no curuto da antiga torre. Apenas se ve unha pedra. Isto parece totalmente de terra, pero se nos fixamos ben, aquí, por exemplo, vese algunha pedra que debeu ser un resto da antigua torre. Aquí debía haber unha especie de pozo, pero foi cuberto. Outro oco, aí máis adiante, e a pena é que estamos rodeados de vexetación, porque senón a vista sería de quilómetros. Estamos nun dos puntos máis altos, aquí no curuto da Torre de Morgade. Espero que vos gustara. Ata a próxima.